Alfonso Rueda tivo ocasión de comprobar o resultado das obras de acondicionamento da renovada sede da Policía Local da Pobra. Acompañado do alcalde e demais membros da corporación, visitou as novas instalacións, que segundo ele, a pesar de non supoñer un alto investimento, tiveron un resultado do máis satisfactorio, xa que virán a dar resposta ás necesidades da policía. A veces creemos que só hai que darlle realce, só hai que pararse nos grandes investimentos, que son moito máis escasos, que se producen de vez en cando, pero en cambio estas axudas que se lle dan aos concellos para aquilo que eles solicitan e que é mellor que os propios concellos para saber cal é esa necesidade, con ese pequeno investimento, que cousas que había que arranxar estaban pendientes se poden facer, e isto é un exemplo perfecto. En concreto, as obras supuxeron un investimento de 27.000 euros, dos cales 23.000 foron sufragados con cargo a unha subvención de vicepresidencia. A intención do Concello é concorrer novamente a esta liña de axudas, co proxecto dun parque cuberto. É unha liña de subvencións que nós temos solicitado outras veces, algunhas veces non a conseguimos, outras veces sí. Me di o conselleiro que pode ser que este ano consigamos tamén, este ano irá para un parque infantil cuberto, que é o que máis puntúan aí, os criterios da subvención sempre temos que miralos con lupa e esperemos que así sexa, se non é así, pois entendemos que é unha subvención competitiva e este eu creo que a conseguimos precisamente por eso, non? Porque era a mellora, significaba a mellora de dous corpos importantes, dous grupos de traballadores moi importantes no Concello e, por lo tanto, creo que conseguimos a puntuación necesaria. Con anterioridade, Rueda visitou tamén os novos locais da Brigada de Xardinería e Limpeza Viaria, que até o de agora non dispoñían de instalacións propias. Trátase dunha zona que foi posible grazas á reorganización de espazos nas dependencias anexas á Casa Consistorial. Ali, pois xa todo que era almacén e carros de limpeza e todo eso,